Nesta noite de mércores, os nosos convidados xogan na casa e a noite do Contrastes Ribadumia. Xa temos aquí no Auditorio Municipal desta localidade os candidatos do Partido Popular, do Partido Socialista, de Somos Ribadumia e do Bloque Nacionalista Galego. Vai ser, de seguro, un debate ben intenso. Vémonos de contado no Contrastes Ribadumia en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? Noite de mércores e aquí estamos, como sempre, no Auditorio Municipal de Ribadumia e precisamente esta noite dedicamos o Contrastes a este municipio. Antes de nada, xa saben que poden empregar as redes sociais para participar dende a casa neste debate empregando o cancelo Contrastes Ribadumia. Agora, se lles parece, saudamos os candidatos aquí presentes. Candidato do Partido Popular, David Castro, moi boa noite. Hola, boa noite. Participa tamén neste Contrastes do Concello de Ribadumia o candidato do Partido Socialista, Javier Mougán, boa noite. Boa noite. Tamén o candidato de Somos Ribadumia, Enrique Oubiña, moi boa noite. Boa noite. E por último, a candidata do Bloque Nacionalista Galego, Vanessa Fariña, moi boa noite. Boa noite. Benvidos os 4 a este Contrastes que dedicamos á súa localidade. Agora, coa nosa compañeira Uxía Vidal, repasamos a situación política deste municipio. O Concello de Ribadumia ten unha extensión de algo máis de 19 km². O municipio é dos poucos da comarca do Salnés que gaña poboación. Segundo datos do Instituto Nacional de Estatística, nestes momentos contabilizanse 5.193 habitantes. No 2019, Independentes por Ribadumia acadaba a maioría absoluta. Esta formación convertíase na primeira forza no municipio, pasando de 5 a 8 concelleiros, grazas ao apoio de 1.771 veciños. O PP quedou coa metade dos concelleiros que tiña, con 788 votos, fíxose con 3 actas. O Partido Socialista medrou en número de votos, facéndose con 318 papeletas, pero mantivo un único concelleiro. Tamén resistiu cun único edil Somos Ribadumia, malia perder votos e quedar con 229. O BNG volveu quedar fora do pleno, non ten representación en Ribadumia dende 2011. A participación roldou o 81%, 3 puntos máis que 4 anos antes. Os independentes de David Castro pasaban entón de gobernar nun tripartito co PSOE e Somos a facelo en solitario, nun goberno cunha cómoda maioría absoluta. Nestes comicios de 2023, o aínda alcalde vai ser o candidato do Partido Popular, unha decisión que provocou a saída do goberno local de dúas das concelleiras de independentes moi próximas ao rexedor. O nomeamento de Castro como candidato popular tampouco gustou aos actuais concelleiros desta formación, denunciando sentirse desprazados e apuntando que non se produciu tal integración dos independentes no PP. Na localidade xurdiu unha nova formación, Xuntos por Ribadumia, composta por críticos do PP. En canto aos partidos da esquerda, no Partido Socialista apostaron por renovar a súa cabeza de cartel. Pepe Lede pasa o testemuño a Javier Mougán. Enrique Oubiña mantense á fronte da candidatura de Somos Ribadumia e Vanessa Fariña será a candidata do BNG. Bueno, pois así está o panorama político no Concello de Ribadumia. Antes de comezar a debater, quero indicarlles que a este debate aquí en Canal Rías Baixas tamén foi convidada outra formación da que falábamos aí nese vídeo, Xuntos por Ribadumia, que finalmente declinou o noso convite, así que xa están a ver aí esa cadeira baleira dos representantes de Xuntos por Ribadumia que decidiron non asistir a este convite de Canal Rías Baixas, algo que lamentamos tratándose dun novo partido, dunha formación de recente creación, ademais que podería aportar moito a este debate porque entre as súas filas tamén hai antigos membros do Partido Popular, así que nós dende Canal Rías Baixas considerábamos que este espazo era un lugar idóneo para poder expoñer o seu programa, as súas ideas para esta localidade. Dito isto, imos cos minutos iniciais de cada un dos candidatos aquí presentes. Comezamos polo candidato do Partido Popular, David Castro. Ten vostedes 60 segundos a aquela cámara. Boa noite. Bueno, o primeiro que hai que dicir é que non foi unha legislatura fácil, máis ben foi unha legislatura complexa, hai dous acontecementos importantes
por un lado a pandemia, o COVID, que, bueno, pues eses 2 anos foron bastante duros, e por outra parte tamén o económico, que tamén, bueno, pues de alguna maneira produciu unha alza de precios, posiblemente por distintos motivos, pero que de alguna maneira, pues a sociedade en xeral, e tamén, por suposto, os veciños de Ribadumia, pues tamén, de alguna maneira, pues nos, digamos, pues nos apretou o cinturón. Tiven o placer de ser alcalde durante estes últimos 8 anos, presentámonos ahora mesmo como alcalde, alcaldable, polas siglas do Partido Popular, coa intención de gobernar os próximos 4 anos, de crear un proxecto de futuro para o Concello de Ribadumia e ao mesmo tempo crear benestar. Aínda que foi unha legislatura difícil, si é certo que fixemos moitas cousas en distintas parroquias, en distintas áreas, e a verdade é que hai que destacar, pois, por unha parte a económica, que o Concello de Ribadumia pois está moi saneado. Gracias, señor Castro, completou xa eses 60 segundos iniciais, logo teremos ocasión de continuar escoitando o candidato do Partido Popular. Agora é a quenda do Partido Socialista. Un minuto inicial, aquela cámara. Boas noites a todos. Levo 12 anos no Partido Socialista de Ribadumia colaborando activamente na política orgánica municipal. Entendo a política como unha ferramenta para poñer os servizos do Concello a disposición da veciñanza, sen excusas. Nestes últimos anos vivimos unha situación de crispación no Concello que fixo que se falase de Ribadumia e non para ben. Necesitamos acabar con esa crispación e centrarnos no que nos importa. Represento e formo parte dun equipo capacitado para asumir as labores do equipo, as labores do Goberno Municipal, con ilusión e humildade, comprometidos e sabedores do traballo que temos por diante. Estaremos, por tanto, preparados para estar onde os veciños nos poñen. Ese é o noso compromiso. Contaremos con todos e cada un de vós, e gobernaremos para a xente. As nosas propostas son para facer avanzar Ribadumia. Necesitamos, máis que nunca, este ano 2023, un cambio para Ribadumia. Grazas, señor Mougán. Imos co minuto inicial do candidato de Somos Ribadumia, 60 segundos, aquela cámara. Boas noites. Ben, fai 4 anos xusto aquí eu pedíavos que imaginarades como sería o noso Concello sin Somos Ribadumia no goberno. 4 anos despois non hai que imaginalo. Nesta legislatura, David Castro demostrou que ao faltarlle nós quedou perdido. Os resultados están aí, millóns de euros perdidos, non hai ningunha inversión de relevancia, o Concello, os espacios públicos, as instalacións municipales están nun estado lamentable, hai total falta de transparencia e os veciños non teñen un alcalde que o atenda cando van ao Concello. En resume, un alcalde ausente e un equipo de goberno que xa non é un equipo, xa non goberna e non ten proxecto ningún para Ribadumia. Por se fora pouco, vendo que perdía a maioría absoluta, David tuvo a ben venderlle o seu partido e a súa xente ao Partido Popular. Agora quería vendernos a nós que traballa por Ribadumia, pero a realidade é que só traballa por sí mismo e quedou en evidencia. Esta é a realidade que hai. E nos vimos aquí a intentar e a falar de darlle a volta a esa realidade con un proxecto serio que nos permita recuperar estes 4 anos perdidos. Grazas, señor Oubiña. Completamos esta primeira rolda coa candidata do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela cámara. Moi boas noites a todos os veciños e a todas as veciñas de Ribadumia e os espectadores en xeral. Eu son Vanessa Fariña, candidata do Bloque Nacionalista Galego en Ribadumia, un concello precioso, cheo de paisaxes fermosísimas, cuns veciños amables, honrados, humildes, traballadores, un concello con moito futuro, pero onde quedan moitas cousas por facer para mellorar a vida dos veciños. Disto esperamos falar ao longo do debate. Para empezar, só dúas cousas. Por un lado, no BNG queremos que é hora de que cambie o funcionamento do Concello e deixar de lado certas maneiras de ser que levan demasiado tempo enquistadas. Por outro lado, no BNG comprometémonos a traballar para que dunha vez por todas o Concello este ao servizo das persoas e tratar a todos e a todas as veciñas por igual. Moitas grazas. Grazas, señora Fariña. Bueno, pois así comezamos a debater neste contraste Ribadumia. Xa saben que nesta primeira parte do programa imos falar de infraestructuras, de urbanismo, de dotación de servizos públicos e de atención ao rural. Imos comezar co candidato do Partido Popular sobre infraestructuras. Quixera preguntarlle polo seu traballo nesta materia nestes últimos 4 anos. Cando queira. Pois a verdade é que, bueno, eu creo que en materia de servicios, en materia de
de atención ao rural, eu creo que o Concello de Ribadumia, este equipo de goberno, fixe un traballo, eu creo que moi forte. Eu creo que os servicios básicos que se traballaron, que traballamos en distintas inversións nos distintas parroquias do Concello, se fixeron actuacións en todas as parroquias, conexións de auga municipal, traídas de auga municipal, estamos falando de distintos alcantarillados tamén que se levaron a cabo. Unha actuación moi importante tamén foi o alumeado público, todo ese cambio de alumeado pasando a LED, que foi unha inversión de 700.000 euros, do cal producimos un aforro aproximadamente de 100.000 euros. Eu creo que se fixeron, digamos, actuacións moi importantes. Tratamos de alguna maneira, que esa brecha que hai entre o rural e o urbano minimizalo. Estamos con ensanches de viais en distintas parroquias do Concello, tanto Lois, por exemplo, no Casal, que fixemos unha actuación que nos pediron os veciños, que a verdade é que mellorou moito, digamos, esa parroquia, sobre todo ese lugar. Tamén aquí na zona de Besomaño, na zona do Rial, fixemos actuacións aquí en Ribadumia, na zona do Outeiro, en Sisán, na zona de Taboiros. Eu creo que en materia de infraestructuras no rural, digamos, en servicios básicos, o Concello de Ribadumia, a pesar de haber unha crisis, a pesar de haber un incremento de precios, sí que fixemos actuacións, e a verdade é que estamos satisfeitos de poder ofrecer aos veciños esa posibilidad de benestar. Imos a ver que di o candidato do Partido Socialista. En canto a infraestructuras, nos aquí en Ribadumia o que notamos é unha falta de investimentos total da Xunta de Galicia. Cando un veciño ou calquer persoa da fora incluso de Ribadumia se pasea por as estradas, distingue perfectamente cal é a estrada que ten o mantemento da Xunta de Galicia e cal é a que ten o mantemento da Deputación de Pontevedra. Falaba o candidato David Castro do alumeado público e das inversións. O alumeado público estamos a ver nos últimos anos constantes cortes de luz en distintas zonas, como poden ser en Leiro, e o abastecemento de auga, o suministro de auga, ten deficiencias en zonas altas, como poden ser as mimosas, problemas no depósito, unha perda constante de agua. Aquí, neste punto, quería pararme, é importante, a nova lei de augas da Xunta de Galicia, en canto á perda de auga, pode supoñer que cando pase dunha porcentaxe, se lle repercuta na taxa, no recibo da auga aos veciños. Nós estaremos, e desde o Partido Socialista, estaremos para velar por todos estes problemas e que os veciños non teñan que pagar un incremento do seu recibo, insisto, por esta nova lei de augas, no seu recibo nas taxas. Bueno, pois a ver que di tamén o candidato de Somos Ribadumia. Bueno, eu antes de empezar gostaría de facer un pequeno inciso, se me permites, Dani, porque estou un pouco con a dúda, porque hoxe temos aquí o candidato do Partido Popular, pero non é o alcalde do Partido Popular. Entón, estános explicando aquí actuacións que fixo sendo alcalde con outro partido distinto. Sin entrar en máis fonduras neso, sí que quería ter unha reflexión sobre este tema, porque teño aquí unha foto superinteresante, que me fixeron a mí, por certo, foi 4 anos tomando un café con Salome Peña, esa foto todo moito movimento, e os independentes por Ribadumia, o señor Castro, fixeron unhas declaracións superinteresantes, porque sobre esta foto dixeron que era unha foto para reflexionar quen é quen na política de Ribadumia e valorar a credibilidade que, cando menos en política, teñen uns e temos outros. E que, depois, que seguiremos dicindo por aí se eran os hierros que falaban co Partido Popular ou non. Bueno, quedou demostrado que efectivamente eran os hierros que falaban co Partido Popular, e o asunto agora temos aquí unha situación supercompleja, porque quen é alcalde non é alcalde do Partido Popular, está falando de actuacións que non fixo o Partido Popular en Ribadumia. Pero bueno, haberá que pasarlo por alto, porque se non o Partido Popular aquí que tampouco tería moito que aportar, entonces vamos a deixar quedar así. Sobre os temas, eu creo que temos que falar tamén dos problemas que hai. David Castro falounos de asfaltados e de farolas, non nos falou de outra cousa. E Ribadumia ten un mollón de problemas. No centro urbano, por un lado, xa sabemos o que hai, vou ir acelerando, problemas de aparcadoiro, os problemas dos semáforos, as vías como están, ou a acumulación de xente que temos en Barrantes polo crecimiento dos últimos anos, e no rural temos que, o que dixo un pouco Javier, que falta terminar temas de saneamentos, e os que hai están dando problemas. E pois as instalacións municipais que están pedindo a gritos unha reforma, e eu creo que deso tamén deberíamos falar. Logo falamos de novo co candidato de Somos Ribadumia, agora coa candidata do BNG.
A ver, nos o que vemos é que se collemos o debate de fai 8 anos ou fai o debate de 4 anos, hai certos temas que ao paso dos anos siguen estando aí e que non recibiron ningún tipo de solución. Un exemplo, por exemplo, sería o río Umia, que cada vez que chove sigue habendo verquidos e eso sigue sen ter unha solución. Logo a maiores temos problemas engadidos. Co paso dos anos, se agora lle preguntamos a calquer persoa xoven que tal vai o de independizarse, vemos que a día de hoxe é prácticamente imposible que unha persona xoven se poida independizar porque non hai vivenda de alquiler en Barrantes nin en Ribadumia. A última vez que se fixo unha vivenda de promoción oficial no Concello foi a principios do 2000, cando o BNG aínda tiña algún poder de decisión. Sería interesante que nestes anos, ou nós propoñemos facelo, chegar a un acordo co Ministerio, coa Xunta, co Instituto Galego de Vivenda e Solo, para poder traer para aquí vivendas para que os xóvenes se puedan independizar e levar a súa vida adiante. Porque parece que é un problema que non se está tendo en conta, está aí, é real, e hai que solucionar os problemas aos veciños. O alcantarillado, sí, o saneamento fíxose, pero está sen acabar, e ainda hai moitas casas no Concello que siguen sen ter alcantarillado, como por exemplo en Lois. Eso é algo que tamén temos que ter en conta. E pasan os anos, eu non vexo que se solucionen todos os problemas. En o BNG vimos aquí dispostos a axudar os veciños e solucionar eses problemas que están aí. Moi ben, pois xa escoitamos a todos os candidatos, seguimos falando de infraestructuras, de servizos públicos, de urbanismo. Candidato do PP. Bueno, a verdade é que eu creo que por a nosa parte temos moitas cousas que dicir en canto ao río Umia, que hai vertidos, efectivamente, a día de hoxe podemos dicir que hai comprometidos aproximadamente 950.000 euros para eliminar os vertidos, pero ademais está adxudicado, é dicir, que en breve empezarán esas obras, esas actuacións de 950.000 euros para eliminar ese vertido na ponte de Cabanelas que os nenos e nenas de Ribadumia, co Club Náutico Piragüismo, están a sufrir día a día. Pois iso vai ser unha realidade e vai ser unha inversión importante da Xunta de Galicia. No tema dos alcantarillados, efectivamente, quedan moito por facer. O Concello de Ribadumia, aproximadamente cada ano, dedica uns 400.000 euros a inversións nas distintas parroquias e a inversións tamén para, de alguma maneira, solventar esas problemáticas. Pero hai que dicir unha cousa, si é certo que en Lois nos quedan algúns alcantarillados, sobre todo na aldea do Monte, tamén nos quedan outros aquí en Ribadumia, nos queda algún tamén en Besomaño, agora estamos rematando un na parroquia de Sisán, pero si é certo que propostas ou crítica, digamos, en temas de alcantarillados, que son servicios fundamentais, porque para a nosa política, o servicio de alcantarillado, de auga municipal e o servicio de alumiado público son servicios básicos. Efectivamente, en tema de auga municipal, que estabas dicindo, si é certo que hai que ter un control da auga municipal, porque cada día a auga municipal, a auga é un ben escaso, e cada día nos costa máis a todos os veciños. E todas as pérdidas que poidan xurdir, pois si efectivamente poden acarrear nos veciños. O Concello de Ribadumia acaba de presentar agora unha subvención de 50.000 euros precisamente para colocar contadores de augas, primeiro na entrada do depósito municipal do Concello de Ribadumia, ás súas saídas, ter controlado precisamente o polígono industrial, e do polígono industrial colocar, digamos, contadores de auga para poder analizar por sectores onde poden estar estas posibles pérdidas, digamos, no Cruceiro Vello. Tanto o sector que sai para Barrantes e para Sisán, como os que veñen para Leiro, Ribadumia e tamén Lois. Imos co candidato do Partido Socialista. Sí, nos falamos que se vayan a cometer estas reformas, en canto ao desborde do bombeo de Cabanelas, creo que falaches del, o exemplo perfecto de como trata a Xunta de Galicia a Ribadumia. Se vai arranxar con fondos FEDER 2014-2020, é dicir, estamos completamente fora de plazo. Alabamos que se arranxe, pero estes fondos ni siquiera son propios da Xunta de Galicia, son da Unión Europea e completamente fora de plazo. Esperamos que se solucione de todas formas canto antes, e o que non se fixo que se poida amañar. Nos temos, en canto a promesas electorais que xa feitas por outros grupos políticos, ou por David Castro neste caso, porque hai un cambio de grupo político, obviamente, a Rúa Ramón Cabanillas, a promesa electoral desde 2015, levamos 8 anos esperando por ela. Entendemos que este é un ben que temos que unha solución, sobre todo en moitos sectores, o sector da dinamización da economía, moitos peches que se poden
deixar de provocar por culpa dos problemas que hai por non falar, ou mellor cos veciños afectados. O noso compromiso desde o Partido Socialista é levar a cabo nos próximos 4 anos esta apertura e, desde logo, estar pendientes, sobre todo, que dixen antes, na Xunta de Galicia ten que investir e non pode deixar Ribadumia atrás. Bueno, pois imos agora co candidato de Somos. Lembrolles aos candidatos aquí presentes que estamos nun debate, así que poden sentirse libres de intervir cando consideren oportuno. Eu xa levo a conta dos tempos, así que imos tratar de que a cousa sexa equilibrada, pero supoño que os seus veciños estarán interesados tamén en que intercambien argumentos e que intercambien ideas. Imos con Enrique Ubiña. Bueno, vexo que falades moito da auga. Eu creo que da auga o que lle interesa, o que lle compete ao Concello, basicamente, é controlar que non se perdan as focas. Este Concello tuvo a oportunidade, financiado por outra administración, de que se fixera un control, ti sablo, do consumo de auga e da que se está afogando, como se fixo en concellos como a Meaño, como Sanxenxo ou como Pontevedra. Renunciaches a facer eso, ou se o fixeches e non lle contaches a nadie. Non sabemos ahora canta auga se está perdendo por Ribadumia, pero nese aspecto vemos que temos posibilidades de aplicar solucións, pero, sin embargo, non se aplican. Falamos de para futuros, de que hai que facer, de que se vai pedir unha subvención, a subvención virá ou non virá, sempre estamos igual, e despois, pois, se non ven a subvención, queda o chollo sin facer. Pero, mentres tanto, a agua sigue escapando polas regueiras, como podemos ver o verán pasado. Vexo que pasades moi por riba polos problemas graves do centro de Barrantes, e falabas ti da rúa do día, de toda a vida, pero a verdade é que problemas de aparcamento hai en todas partes de Barrantes. David Castro aquí hai 4 anos vendeunos a todos que xa estaba falado, que xa estaba coordinado, que xa era unha realidade, un investimento de 1,2 millóns de euros para decentar toda a zona do colexio. O colexio, por certo, que levou 800.000 euros da Xunta e quedou basicamente como estaba, con 4 ventanas novas e o tellado sin cambiar, que era o único que se lle pedía. 4 anos despois dese 1.200.000 euros de proxecto, non hai nada feito. O único que se fixo foi comprar unha finca que non formaba parte dese proxecto, e todo o demais, pois, quedou absolutamente en nada. Teño ti aquí presentando o proxecto, porque ás veces vamos falando e dicindo que Enrique non di a verdade. Non, a verdade está aquí. Este é a darse nada de autobuses, da que nadie sabe nada a día de hoxe. Isto é un aparcamento semisoterrado que forma parte deste proxecto. Nadie sabe nada a día de hoxe. Isto é un edificio de usos múltiples, moi necesario en Barrantes. 4 anos despois, nadie sabe nada del. E seguimos exactamente igual que estamos con Barrantes, igual que seguimos co rural. Seguimos en acabar os saneamentos e seguimos pleando e falando nos debates dos saneamentos. Habrá que acabar e xa está. Pois imos co BNG. Efectivamente, como de Enrique, o centro de Barrantes ten un gran problema de tráfico, de estacionamento, un atascamento diario, o contorno de colexio ten moitos problemas. Eu vexo que pasaron 8 anos, que se está prometendo continuamente que eso se vai a solucionar, e no BNG vemos que non se soluciona. Nos, pola nosa parte, propoñemos un plan parcial para todo o centro de Barrantes, reordenar o tráfico, conseguir máis aparcamento, zonas para os peóns e que os nenos poidan ir ao colexio andando e non literalmente pola carretera. E todo eso pódese facer, e xa podía haber estado feito, e pasaron 8 anos e aquí non se fixo nada. O que se fan son uns plans aí, unhas obras faraónicas que no papel quedan moi bonitos, pero na realidade, nada. 8 anos e non se fixo nada. E nós sí que traemos propostas reais que se poden facer a corto plazo. Estamos esperando a ver se alguén nos dá oportunidade para poder facelas. Pois imos de novo co candidato do Partido Popular. Lembrolles que agora imos facer unha rolda un pouquiño máis rápida, a derradeira rolda, por certo, deste primeiro bloque, así que se lles queda algún argumento, pois aproveiten que este é o momento. A verdade é que vostedes falan de propostas, falan ideas e de diñeiro, de economía para poder levar a cabo, desarrollar todas esas propostas, eu creo que te estás confundindo. Creo que estás dicindo mentiras e dixeches mentiras durante todos estos 4 anos aos distintos medios de comunicación e a todos os medios. As subvencións que perdeches están recollidas documentalmente. Hai unha situación que está clara, que me gusta rematar, sobre todo no rural. Este equipo de goberno, durante estes 4 anos e os últimos 2 anos, fixemos actuacións de mantemento, de limpeza en todas as parroquias do Concello de Ribadumia, de
alguma maneira temos, digamos, os montes de concentración parcelaria, todas as pistas. Eu creo que somos un exemplo a seguir en todos os viais do Concello, nas carreteras provinciais, que debería de limpar, digamos, a Diputación de Pontevedra, e todas esas actuacións estáis levando o Concello de Ribadumia. Rematado eso, en materia de vivenda, pois efectivamente son órganos de rango superior, son administracións de rango superior as que teñen que levar a cabo iso. Os concellos non temos competencias, os concellos non temos competencias precisamente para iso. E con respecto á calle do día, efectivamente, a calle do día é unha necesidade, a calle do día se negociou e se falou con todas as persoas, pero hai que negociar e falar con todas as persoas e chegar a bo porto. O que non se pode querer abrir a calle do día porque se abra a calle do día. David Castro falou con todas as persoas, con todos os propietarios, está pendente precisamente de levar a cabo esa actuación. E a maioría dos veciños cos que falei, que son propietarios desa calle do día, todos estaban de acordo coa proposta que, bueno, pues nos lle propuxemos. Si é certo que quedou un pouco pendente, sobre todo porque estábamos en ano electoral e non se podía levar a cabo. E isto é así conforme se está dicindo. No momento en que eso, isto é así. E con respecto ao colexio, efectivamente, aí esas fotos que enseñaches foron certas, eso se anulou porque se solicitou unha subvención de Porense que ven todo pola calle do Lareca e eso todo se renovou. Por lo tanto, non tiña sentido, non me interrumpas, por favor. Non tiña sentido esa apertura. O que si é certo que o Concello de Ribadumia lle dou unha volta, digamos, a esa situación, se creou este proxecto de 705.000 euros para toda esta calle bueno, que baixa polo lateral do colexio, que era unha petición veciñal, porque as farolas estaban no medio, había un problema de seguridade vial, se comprou unha parcela precisamente para desviar eso, bueno, pois os vehículos, e ao mesmo tempo se fixe unha inversión de 800.000 euros no colexio, estamos negociando precisamente unha nova inversión. Alabamos que se perdira unha subvención a de Porrense, estamos obviamente a favor de que se recibise, lamentamos a perda do Reacpón, e esperamos que non se perda o novo plan que sustituía o Reacpón o 2030, vale? Porque era a maior liña de crédito da historia da Diputación de Pontevedra, hai no que decir alto e claro, e perdeuse por unha mala xestión. Unha mala xestión, e non foi por... Non podo compartir eso. Sí, pero iso é así porque desde a Diputación chegamos a un acordo onde se pon... Perdón, discúlpame, non me interrumpas. Pero que non se pode dicir medias verdades. Non, é que non me deixas falar, entonces, claro. Deixamos que continúe o candidato do Partido Socialista. Hai un convenio onde a Diputación de Pontevedra mostra o seu interés en solucionar algo que foi mal pedido por non ler ben os pliegos dunha liña de crédito como o Reacpón. Eso é unha realidade. E o que se quixo vender aquí en Ribadumia desde o equipo de goberno foi, non, porque vamos ir ao xulgado, porque non. Vamos a ver, os pliegos eran moi sencillos. Había que cumplir que a titularidade fose do Concello. Aquí meteuse o que non era e resulta que a Diputación sí está disposta a solucionar mediante convenio, verdad? Ou non está disposta a solucionar o que vos pretendíades pedir no Reacpón mediante un convenio. Eu creo que sí. A disposición da Diputación é a solucionar o que vos metestes no Reacpón. Podo aclarar? Permítesme aclarar? Non, porque estou falando eu, entonces, insisto, porque ti me dixeches que non era así, Claro, evidentemente non é así. Claro que é así. A disposición da Diputación non é solucionar os problemas do Concello cando non se meteu a liña ao Reacpón, que non se conseguiu. 47 concellos da provincia solicitaron e cumpliron e recibiron o Reacpón. Insisto, a maior liña de crédito da historia da Diputación de Pontevedra que Ribadumia... Aparte que non ten máis discusión este tema, xa houve un pleno para falalo, xa saliron... Precisamente, nese pleno se aclarou. Non me interrompas agora, xa que antes non me deixaxe que te interrompera agora, por favor. Pois continúa o candidato de Somos Ribadumia. A documentación que mandou a Diputación é clara. Non che deron a subvención por non cumplir os requisitos nun caso, e no outro non podeche acreditar a titularidade da vía porque non o tiñas e perdéchole. Alá foron 600.000 euros de inversión por un lado e 771.000 polo outro, 1,5 millón de euros que se perderon. Ahora ves cun acordo coa Diputación, que a Diputación quixo chegar a un acordo. É que non lle quedaba máis remedio que chegar a un acordo. Quedáballe remedio. Non lle quedaba máis remedio que chegar a un acordo. Non lle quedaba máis, é lo que ibas a facer. É que non lle quedaba máis remedio. Non había solución ao xulgado. Si quería levar ao xulgado, pero a Diputación está mostrando o seu interés en sacar adiante. Continúa Enrique Ubiña.
mala... Os cartos perderonse, David, podemos dar as voltas que queramos. E do que dices que vai a vir, non chegou. Pasaron 4 anos. Do proxecto que ti comprometeches aquí, non hai nada feito. Ahora dices que vas a facer outra cousa. Esa outra cousa que vas a facer non é o local social que necesita Barrantes. É un aparcamento e unhas beirarrúas. Pero para un aparcamento e unhas beirarrúas non nos facían falta 4 anos de traballos, nin perder eses cartos. As cousas fanse con cartos. Hoxe mesmo, esta semana mesmo, saliu na prensa que non quixeches ti optar a unha liña do Goberno Central porque non había un proxecto desa dimensión. Se en Ribadumia non temos cousas que facer con cartos... Está faltando a verdade, Enrique. Non, son declaracións túas na prensa desta mañán. Non falta nada a verdade, Podías pedir hasta 3 millóns. Nunha liña pediches 120.000 pero tens que e na outra cumplir os requisitos. Se non cumples os requisitos non podes meter 3 millóns. E ti crees que non ibas a cumplir os requisitos para a solución? Eres un mal alcalde. Non se cumplían porque os requisitos cumpleu nos meis. Pero vamos a ver, si Cambados solamente pideu 500.000 euros. Perdona, mes pideu 380.000 euros. Sanxenxo pideu 1,5 millóns por un lado, cumpleunos, e polo outro lado 2 millóns. E cumpleu tamén. Pero presentaron e pediron. E hai en Ribadumia necesidades importantes. Última intervención do Bloque Nacionalista Galego. A ver, David, ti estás dicindo que fan falta cartos e para eso hai subvencións. Como ben dixo Javier, perdiches o RECOM. A maiores, nun convenio David, temos os 705.000 euros. Os datos son os que hai, podes manipulalos e dalle a volta que ti queiras, pero a verdade é a que hai. E a mellores, non sei se estás enterado que está o Plan 2030 que vai traer fondos da Unión Europea para este tipo de obras. Habrá que solicitalos e poder facelos. E por outro lado, déixame continuar, por favor, que eu a ti non te interrumpín. Pareceme bastante interesante que xusto este problema fora causado por un mal pexón organizado polo Partido Popular, que recórdovos que o Bloque Nacionalista no seu día votou en contra. E agora que curioso que vai ser o propio Partido Popular quen vai solucionar o problema, é que o chiste contase solo. De verdad, é que non. De que fala vostede? Do problema de tráfico de Barrantes, o sea, foi un medramento que o único que importaba era construir sen ningún tipo de orden nin control. E agora temos un problema por unha mala xestión. Bueno, con todos os acertos e con todos os errores, o Concello de Ribadumia é Concello de Ribadumia gracias a todos os gobernos anteriores ao Partido Popular. E Ribadumia creceu en población, que despois xa falaremos del, e hoxe somos un Concello de 5.200 crecemento ordenado, tendo en conta tamén os peóns e o aparcamento. Últimos 30 segundos. E non se tuvo en conta. Unha das características fundamentales é que o Plan Xeral axudou a crecer, o Plan Xeral do Concello de Ribadumia deixamos que remate o Bloque Nacionalista Galego. Ven vostede agora que casualidade que xusto cando se acercan as eleccións vai a solucionar todos os problemas que vostede non foi capaz de solucionar en 8 anos. Así, por obra e gracia de Dios. E nos lo tenemos que creer, todos. Bueno, pois, se parece, candidato ao Partido Popular, facemos un alto no camiño, descansamos un chisco e continuamos de contado no Contraste Ribadumia. Pois continuamos neste Contrastes Ribadumia aquí en Canal Rías Baixas. Metémonos xa na segunda parte do debate falando de economía, empregos, sectores productivos e turismo. Comezamos polo candidato do Partido Socialista e pregúntolle unha valoración da xestión económica do goberno municipal nestes últimos 4 anos. Bueno, nos lamentamos a política, sobre todo a política industrial e a política de desenrolo económico que se levou a cabo nos últimos 4 anos. En canto, por exemplo, a un lugar estratégico como é o polígono industrial de Cabanelas, temos problemas de propietarios sin solucionar con terreos con menos metros cuadrados dos vendidos que están en taludes. Non recuperamos naves non utilizadas ou terreos non utilizados e naves non utilizadas en terreos. Desde o Partido Socialista propoñemos potenciar e ampliar o polígono industrial de Ribadumia, de Cabanelas, en estreita colaboración co Consorcio da Zona Franca de Vigo, tal e como se está levando a cabo noutros lugares da provincia. Na Cañiza, por exemplo, estáse desenrolando un novo polígono industrial que antes de que chegara o Partido Socialista a gobernar, ni siquiera tiñan pensado que existiría algún día. A Xunta de Galicia, aquí, por exemplo, na provincia de Pontevedra, está investindo tan só en 2 polígonos industriales cando a Delegación do Goberno da Zona Franca de Vigo está investindo claramente en 7, ademais de rehabilitar o de Pollo despois de 14 anos parado. Ese é o noso compromiso, é unha realidade, o exemplo que pode chegar a cabo, que pode levar a cabo un goberno socialista, como nós pretendemos, é precisamente potenciar e crear emprego
como pode ser deste xeito. Quero recordar que parte do que dixen antes de o que o Partido Popular e a Xunta de Galicia non está pola labor de potenciar este tipo de políticas. Nun dos dous polígonos industriais que está a intervir ahora mismo está o alcalde do Partido Popular en contra da súa propia política do partido que goberna na Xunta de Galicia, que é o seu, o Partido Popular. Pregunto aos candidatos pola xestión económica do goberno municipal destes últimos 4 anos. Falamos, polo tanto, de economía e tamén de emprego no Concello de Ribadumia, agora co candidato de Somos. Bueno, collendo o fío do polígono industrial, nos estamos de acordo na línea que está propoñendo. Necesitamos chan industrial, sexa recuperando o que hai, sexa ampliando, en calquera caso que non pode ser que as empresas estén indo po polígono de Cambados cando temos a posibilidad de que teñamos empresas en Ribadumia, e iso é bastante importante. As empresas son postos de traballo e son xente vivindo en Ribadumia. David Castro seguramente en algún momento nos vai a falar de que aumentamos población. O que pasou foi unha cuestión puntual. A realidade é que en Ribadumia, por cada 25 rapaces que nacen, morren 50 personas de vellas. E ao final isto, dentro de uns anos, vai nos levar a baixar dos 5.000 habitantes se non se actúa. De todas maneiras, en temas de economía hai máis cousas, o que pasa é que parece que podemos ter máis tempo para falar. A mí gustaríame saber tamén de todas, valorar, basicamente, o traballo destes 4 anos, que se reduce a 500-100. No goberno anterior, estando o PSOE, estando nós no goberno cos independientes, investironse máis de medio millón de euros no polígono industrial. Neste goberno de David Castro, en 4 anos, costou que chegara aos 100.000 e no último ano. E esa é a realidade das cousas, e nós o que dicimos desde o primeiro momento que por nós falan os feitos. Cando nós estuvemos, as cousas estabanse facendo dunha maneira, marchamos nós e isto quedou todo completamente abandonado. David Castro non cumpleu ni unha sola das promesas que puxo no seu programa electoral relativas ao polígono industrial, ni siquiera unha. E eu creo que os políticos estamos para cumplir parte, xa non vamos a dicir todo, e que se non se fai nada, o que prometamos ahora aquí tampouco vai a ningún lado. Moi ben, pois escoitamos tamén a Vanessa Fariña. Bueno, eu teño aquí unha nota de prensa que di que Ribadumia se convierte en el primer concello emprendedor de la comarca del Salnés. Entonces eu quería preguntarlle a David exactamente que foi o feixo o concello para axudar as empresas ou os xóvenes de Ribadumia que se queiran poñer a traballar, a emprender, porque realmente moito movimento de emprendedor non se ve. E despois tamén, como ben dixeron Enrique e Javier, o polígono está aí, segue tendo o mesmo problema de sempre, segue habendo moita parte sen usar, hai naves baleiras, e creemos que o Concello debería de facer algo para traer empresas para aquí. Dende o BNG propoñemos axudarlle a xente a emprender, cos trámites para ser emprendedores e autónomos, beneficios fiscais o primeiro ano para que as empresas veñan para Ribadumia e xeneren traballo para a xente de aquí, que iso tamén vai a traer que os xóvenes tamén veñan e que non marchen, porque hai moita xuventude que está a marchar porque aquí non ten onde traballar. Moi ben, pois imos co candidato do Partido Popular. A verdade é que o polígono industrial foi feito por los gobernos do Partido Popular, foi un dos primeiros polígonos industriais da comarca. O Concello de Ribadumia é consciente de que necesitamos solo industrial, que o polígono industrial necesita crecer. Se fixe unha actuación do polígono industrial, unhas melloras no polígono industrial para, de alguma maneira, ter o polígono industrial de Ribadumia nun primeiro nivel. Esa ampliación de terreo, hai que facer xa unha modificación puntual que está preparada precisamente para ter máis espacio para os nosos empresarios. Si é certo que hai persoas que están vindo aquí a Ribadumia a buscar terreo e non teñen solo industrial para poder levar a cabo, pero non é fácil en Cabanelas, no entorno de Cabanelas, crear solo industrial. Hai que ver outras fórmulas. De todas as maneiras, o Concello de Ribadumia está comprometido, por suposto, co empresariado, que eso xenera postos de traballo. De todas as maneiras, a hora de falar da economía hai moitas cousas que falar. Eu teño que un dos recursos económicos importantes aquí da comarca é o sector do viño, o sector do albariño, que está xerando gran riqueza entre todos os veciños. Somos un concello, somos unha denominación de orixen potente e somos un concello o Concello de Ribadumia tamén é moi potente, digamos, na produción deste viño albariño, que de alguma maneira xenera unha riqueza importante tamén na comarca. Non podo deixar pasar
deixar de falar da regularización do viño tinto, que é un recurso, digamos, a regularización do viño tinto, a parte de, bueno, pues de celebrar a festa máis importante aquí no Concello de Ribadumia, si é certo que pues non está regularizado. Este equipo de goberno e eu persoalmente fui unha das persoas que bueno, fixen as xestións oportunas para regularizar e para legalizar a festa do viño tinto. Pois seguimos falando de emprego e sectores productivos co candidato do Partido Socialista. En canto recollo xa a última parte do que estás dicindo, creo que levaches como alcalde unha moción a pleno no 2018 para iniciar os trámites para a legalización do Folla Redonda. Naquele momento veu Ángeles Vázquez aquí, se non me equivoco, verdade, conselleira. Fostes vos alá, disculpa, ti e máis Durán, sí, vostede máis Durán. Este tipo de trámites levan 5 anos, e desde o 2018 hasta o 2023, o conselleiro, cando veu aquí fai unhas semanas, tiña que vir a anunciar que xa estaba en trámites de acabar, non de volver a empezar a iniciarse, porque o que repiteu o novo conselleiro era o mismo que dixo a anterior conselleira cando vos fostes a vela. Sí, exactamente o mismo. Exactamente o mismo. Eu creo o mismo que dixen cando mandei outro día pois unha nota na prensa porque me pareceu inaudito. De feito, eu creo que os periodistas que se acercaron aquí botaron os pelos á cabeza para escoitar 5 anos despois o mesmo, ou botaron as mans á cabeza, perdón, 5 anos despois escoitaron o mesmo, pero de outro conselleiro do mesmo partido. Se trata dun estudio xenético e o que hai que estar pendiente se de o seu trámite se inicia xa que houve un pleno, e se levou esa moción a pleno e se aprobou, que se faga o seguimento. 5 anos despois, se vimos a decir o mismo, estamos dicindo algunha mentira ou é que alguén se olvidou de algo. O que non nos olvidamos nós é que xa estivestes reunidos coa conselleira e que o conselleiro veu aquí a decir o mismo que dixera a anterior conselleira no 2018. Insisto, son 5 anos para levar a cabo un trámite deste tipo. O que non se pode é mentir neste sentido e volver a iniciar o proceso agora. Iniciouse no 2018 ou iníciase no 2023? Nós estaremos comprometidos no equipo de goberno a leválo a cabo, a facer o seguimento, xa se iniciou, Javier. Claro, pero entón tiña que haberse presentado agora claro que o que si é certo é que se regulariza esa variedade, a única persoa que creou na regularización. Nos intentaremos promocionar a non corta de cepas de Folla Redonda, xa que é un viño autóctono que leva con nós desde o século XIX. E esa é o noso compromiso, facer o seguimento real de que se nos pasan 5 anos por diante e non volvemos a ter noticias e despois volvemos a anunciar o mesmo, pois algo está fallando, obviamente. Ben, a moción que se presentou naquele momento era unha moción que estaba escrita en castelán e en galego escribine eu. Estábamos todos de acordo. Ti non digas, non podes vir aquí a decir, non, eu fui o único que apostou, perdona. O único traballos que se fixeron foi no equipo de goberno anterior, con unanimidade do pleno municipal. Desde aquel momento que foches con Durán collediño da man a falar coa conselleira che dixo, os concellos teñen que facer toda a parte tecnológica, científica deste tema, que ti anunciaches unha mesa de concellos para poder facer frente a eso económicamente e non moveches nada máis. É que o peor de todo isto non é que o PP non cumplira, é que non cumpliches foches ti, que levas 4 anos e mover non foches. Non, está faltando a verdade. Titular, a Xunta inicia os trámites para o histórico registro del Folla Redonda, maravilloso titular, pero que de aí 4 anos. Eso nunca se puxo en marcha hasta que eu fixen a proposta. Primeiro o equipo de goberno e despois a mancomunidade e despois se negociou coa Xunta de Galicia e agora nunca veu un conselleiro a Ribadumia para comprometerse, para dicir que iso é regularizable. Continúa Enrique Ovilla. Nos últimos anos nadie estuvo tan cerca de regularizar a variedade como nesta... Señor Castro, continúa Enrique Ovilla. Non contemos películas. Falache con a conselleira hai 5 anos ou non? Sí. Puxo as condicións para que se poda regularizar? Sí ou non? Sí. Fixaches o que tiñas que facer? Non. Xa está. Non está feito. É dicir, non está feito. todas as xestións que fago eu... Está recollido a empresa, por favor, non me interrompas máis. Veña, vamos deixar que remate, que lle queda un minutinho. Son as declaracións, eu non invento nada, dixéchelo ti. Está inventando todo. No. Todo está na prensa, David. Mira, eu creo que... Somos Ribadumia e imos co Benega. Vale.
No, remata somos Ribadumia, quedalle un minutiño. Bueno, Quedalle un minuto. no minuto que me queda cambiamos de tema. Hai máis cousas co tema de promoción de emprego. No goberno anterior tamén se aprobaron unhas líneas de axuda a apoiar as empresas que contrataran xente, incluso o emprendemento. Esas líneas de axuda hai que remarcar que empezaron con 50.000 euros, durante 4 anos foron quitando cartos, non se conseguiu que esas axudas chegaran ás empresas e non se fixeron as modificacións. O goberno que temos ahora en Ribadumia, que eu xa non sei se do PP ou de Independientes ou de quen é, non move un dedo por apoiar a creación de emprego, nin por crear empresas propias, non todo o chan industrial. Tampouco temos un vivero de empresas como concellos vencillos, Cambaos, que o ten e que está funcionando maravillosamente, que é algo bastante máis barato de facer que conseguir un polígono ou ampliar un polígono inteiro. Entonces, eu creo que estamos pasando por alto que hai moita máis fondura, que a folla redonda, que é moi importante, e xa falamos dela, ou que o polígono hai máis cousas que facer, non se apoia casi nada aos comerciantes. Por certo, que tamén entraba turismo neste tema, a oficina de turismo é lamentable que non está aberta todo ano a día de hoxe. Temos persoas pasando todos os días polo Concello de Ribadumia. Bueno, pois a cuestión do turismo, que xa ia introducir eu, non me esquecía na seguinte rolda, agora ainda temos que escoitar nesta a candidata do BNG e o candidato do Partido Popular. Vale, nós estamos de acordo en que a legalización do tinto é moi importante para Ribadumia, pero o que estamos vendo é que é unha promesa que sale cada ano a relucir, desde fai 20 anos, sempre desta vai, desta que sí, pero nunca é. Nós aí queremos saber se lle está contando aos veciños a realidade da complexidade que ten legalizar eso, e que todo o que conleva, porque iso tamén pode implicar que haxa que arrancar cepas para plantar outras cepas que teñan o ADN europeo e non americano. Eu estou vendo que cos ritmos estos que se levan de 20 anos prometendo, xa dende época de Salomé, que se iba a legalizar o tinto, o día que se legalice, e que xa non vai haber tinto para legalizar. Xa a xente xa o vai haber quitado para poñer albariño, que, como ben dís, é algo que nos está dando moito beneficio ao Concello de Ribadumia. Por outro lado, no tema turismo, temos un concello que realmente é maravilloso, cuns entornos fantásticos, e non se lle está a sacar o partido que debería. O sea, nós podíamos ter unha oficina de turismo competente con guías que lle ensinen aos turistas o noso castro, por exemplo, que está aí e non hai ninguén que che explique nada. E iso traería turismo que queiras que non trae riqueza para Ribadumia. Pero claro, o turismo onde vai quedar se non temos aloxamento. Entonces tamén deberíamos facer un plan para que os hoteles, haxa polo menos un par deles aquí, algo pequeno, non queremos un Sanxenxo, pero que poida quedar o turismo aquí e traer beneficios para os veciños. Moi ben, do turismo podemos falar na seguinte rolda, se parece aclaramos a cuestión da legalización, se lle quedaba algunha cuestión pendente sobre ese asunto. A verdade é que parecen uns teóricos da vida, porque parecen uns teóricos da vida. Primeiro, se alguén fixo algo polo viño tinto, esa persoa fun eu e o meu equipo. Segundo, nunca tan cerca os se estuvo de legalizar, regularizar a festa do viño tinto como a día de hoxe. E a parte que é necesario regularizala, legalizala, porque son 50 anos de historia, 50 anos de historia de gastronomía, de turismo e todo o que enrola, digamos, alrededor do viño tinto. Por lo tanto, é algo necesario que as administracións de rango superior se involucren para chegar a ese punto final. E a día de hoxe, Vanessa, a día de hoxe, non vos estou dando a razón. Todos sabes, non vos estou dando a razón. Se me deixades terminar de falar, vamos a ver, se alguén fixo algo para chegar a ese punto final, esa persoa fun eu. Nin foi o PSOE, nin foi o Bloque, nin foi Somos. Isto é así, porque son teóricos vostedes da vida. Isto é así, isto é unha realidade. É dicir, son 50 anos de historia, son 50 anos de historia. E o que buscamos, o que necesitamos é que os nosos produtores e as nosas personas, os nosos veciños que venden, que comercializan este viño, que o poidan comercializar e que o poidan producir dunha maneira correcta, e sin que haxa esa ilegalización ou que haxa esa falta de criterio a hora de poder producir e comercializar. Por lo tanto, se alguén fixo algo, deso fun eu. Isto é unha realidade, As administracións de rango superior, neste caso a Xunta de Galicia, neste caso o medio rural, teñen que, de alguma maneira, dar os pasos necesarios que os están dando, porque me consta que os están dando. E cando ve o conselleiro, que é a máxima autoridade da Xunta de Galicia en materia de medio rural, se veu a comprometer públicamente. Hasta o día de hoxe non hubo nadie, ningunha autoridade que dese ese paso.
Por lo tanto, eu creo que demos pasos importantes, están dando pasos importantes e hai un compromiso importante por parte das autoridades competentes. E iso téntelo que recoñecer. Eu sei que vos doi, pero tendes que recoñecer que se alguén... Que compromiso colleu este conselleiro que non collera anterior? No, pero isto vai ser unha realidade. Isto vai ser unha realidade. Isto vai ser unha realidade no ano 2027. É que é moi importante. É moi importante este tema para Ribadumia. E vai ser unha realidade. E parece que vos molesta que non se consiga esa regularización. No, eso é necesario, porque senón a festa do viño tinto pode ter problemas de poder celebralo, poder levarla a cabo nos próximos anos. E eu estou seguro, porque estou seguro de que eso vai ser unha realidade. Imos ir co Partido Socialista, xa introducían antes os candidatos de Somos do BNG, creo recordar, cuestións relacionadas co turismo, seguimos falando, polo tanto, de economía, de sectores productivos, pero eu xa deixo caer que se os candidatos queren falar tamén de turismo, pois agora é un bo momento. Moi ben, eu son un teórico da vida, pero David Castro é un teórico dos contos, porque o que nos está contando aquí é un conto, porque se repite, insisto, vale, por deixar un pouco a pincelada aí do anterior. Teórico da vida, teórico dos contos. 2018, 2023, é o mesmo conto. En canto a turismo, nós, desde o Partido Socialista, estamos vendo, como calquer veciño pode ver, cando lea a prensa, que hai unha política bestial da mancomunidade da Deputación de Pontevedra. Cando se vai a Fitur ou a distintas feiras, todos os concellos da comarca interveñen directamente para promocionar da mancomunidade e da Deputación a nosa zona e os seus concellos. A nosa zona e os seus concellos. Sempre faltan os de sempre, que si van, pero parece que non están. Non se sabe moi ben o que se vai a promocionar, a Fitur ou a distintas feiras. Non chega, polo menos. Eu entendo que non se vai a promocionar ben, algo está fallando en Ribadumia, non cando outros concellos si consiguen promocionar. O compromiso do Partido Socialista é de estar á altura dos demais concellos da comarca en promoción e feiras, como digo. E tamén, unha vez que gobernemos, melloraremos o mantemento, a parte de chegar a esa promoción, que é importante, o mantemento das rutas fluviais da Pedra da Auga, así como a do río Umia, que dixo antes Vanessa. Instalaremos casetas de observacións de fauna acuática e melloraremos o valado, que está decadente desde fai anos e anos. Xa ven da época do Partido Popular. E tamén crearemos un aparcadoiro para autocaravanas. Todas estas medidas van a impulsar definitivamente o turismo en Ribadumia e estaremos, entendo, que á altura dos concellos que nos rodean. Moi ben, pois imos co candidato de Somos. Ben, de partida vou dicir o que non se pode facer. O que non se pode facer é sacar un titular dicindo que se proxecta unha playa fluvial xunto á piscina e a área recreativa de Cabanelas e 4 anos despois que esa playa este sin facer. Porque entonces o que estamos facendo é perder o tempo e os cartos. Como dicía antes, é lamentable que a oficina de turismo non está aberta todo o ano porque Ribadumia ten afluencia de turismo diario. É certo que temos un turista moi concreto que entra por un lado e sale polo outro. Para poder facer o que propón o PSOE, que é promover máis Ribadumia, primeiro temos que facer un traballo interno de poñer en valor todo o que temos. Algo que se iba a facer e que non se fixo nestes 4 anos. Outra promesa incumplida de David, pero bueno, o asunto é que o problema que temos con este concello, estamos vendo en todas as áreas, é que en 4 anos non se fixo nada. O Monte do Castro, ahora deranos o mellor que é un tema que compete ao goberno central, pero que os alcaldes están para ir a petar ás portas dos gobernos centrales e da xunta e conseguir cousas. Nós non estamos aquí para sentarnos a esperar que nos veña o conselleiro a facer unha visitiña. Temos que ir alá e temos que facer o traballo correspondiente para conseguir que as cousas se fagan. Ribadumia, dixo Vanessa moi ben, é un concello estupendo, maravilloso, con moito que ofrecer. O que pasa que non se lle está ofrecendo nada a nadie. E iso é algo no que temos que mellorar e nós estamos nesa línea. Por certo, que temos un alcalde que está moi metido no mundo da viticultura e, sin embargo, este concello, tendo todas as posibilidades turísticas que podería ter relacionadas co viño, non puxo en marcha ni unha sola medida neste sentido nestes 4 anos. E moitas cousas que se facían relacionadas coa Ruta da Pedra, con muiños e con outro tipo de cousas que eran uns intentos de ir avanzando, pois ao final acabaron quedando nada. Este concello está completamente paralizado. Eu non recordo unha sola proposta turística que non sea as que conocemos todos. A festa, a Ruta da Pedra de Agua, tal cual está, cando está nun estado de mantenimento adecuado, e absolutamente nada máis. Cando en Ribadumia temos
patrimonio, temos o Monte do Castro, temos máis espacio natural que a Rota da Pedra da Agua e non se está aproveitando nada. Venga. Desde o BNG propoñemos eso, darlle o valor que se merece ao noso patrimonio histórico, ao noso patrimonio cultural, ao noso patrimonio paisaxístico, ao noso patrimonio gastronómico. Realmente temos aquí un concello que podía ser riquísimo e non está ben aproveitado. O sea, temos unhas posibilidades que, aparte, estamos situados no centro do Salnés. Estratégicamente é invexable a nosa situación. Podíamos sacar o partido que nos dese a gana, promocionalo, facer mogollón de actividades, guías turísticos, podíamos ter isto con vida. É un concello que está pasando completamente desapercibido porque non se lle está dando a publicidade que merece. O sea, parece como se o seu alcalde non quixera o seu concello e non lle interesase que o mundo descubrise no maravilloso lugar no que está a vivir. E medios hainos, o que hai que ter son ganas. Eu creo que... Non sei se rematou a candidata do BNG. Sí, pois deixamos entón que interveña o candidato do PP. Eu creo que reafirmo unha vez máis que sodes teóricos da vida e a realidade é outra. Primeiro, por unha parte, o Concello de Ribadumia sempre apostou polo turismo, pero traballando xuntos coa Mancomunidade do Salnés. É difícil para un concello como Ribadumia promocionar turísticamente un concello porque non temos capacidade económica. É que hai que ser realistas, porque despois hai que saber os presupostos do concello, cales son... Este ano, 6.000 euros, David, é unha vergoña. No, pero está vostede bastante confundida. Está bastante confundida. Primeiro temos que ir da Mancomunidade do Salnés para promocionar o concello, creo que sempre o fixemos así. Despois, o Concello de Ribadumia en materia de promoción económica, turista, e de alguma maneira que nos coñezan máis alá de Ribadumia, estamos levando a cabo distintos eventos deportivos importantes de trascendencia que traen moita xente para Ribadumia, que damos a coñecer Ribadumia máis alá do que pode ser Galicia, a nivel nacional, a nivel internacional. Ribadumia está apostando fuerte polo deporte, está apostando fuerte por eventos deportivos eventos deportivos importantes, Copa Ribadumia, toda a logística que se lle está aportando, algunha axuda tamén que se lle pode estar dando que se lle pode aportar, e iso de alguna maneira cada evento deportivo ese fin de semana son máis de 5.000 persoas. É dicir, que varitas mágicas aquí non as hai, ni as ten o Bloque, ni as ten o PSOE, ni as ten Somos. Aquí hai que vivir de realidade. O Concello de Ribadumia está apoiando o deporte en xeral, está apoiando precisamente este tipo de eventos que lle dan nome a Ribadumia e que sitúan a Ribadumia no mapa. Digamos que a Copa Ribadumia é un evento importante para Ribadumia, o Club Náutico Piragüismo é un exemplo importante para Ribadumia que nós estamos axudando en todas as necesidades que poidan ter. O AF7 é un campeonato de carácter internacional que se celebra 3 veces ao ano, no Nadal, que se celebra en Semana Santa, que se celebra agora no último fin de semana de maio. Polo tanto, eu creo que ese tipo de eventos que son os que de alguma maneira nos axudan a dar a coñecer, eu creo que algo ben que estamos a facer. É dicir, eu creo que estas hipótesis que vos estades trasladando, que de alguma maneira habría que analizar os presupostos municipais, porque o que estades dicindo non o podedes levar a cabo. Calquera dos 3 candidatos coas propostas que estades facendo ou que tendes en mente para poder levar a cabo, non hai capacidade económica no presuposto municipal deste concello. Bueno, pois imos facer un momentiño, señor Castro, imos facer a derradeira volta deste treito do debate. Se lles quedou a vostedes algo no tinteiro falando destes asuntos, aproveiten, imos repartir apenas un minutiño para cada un dos grupos, neste caso imos arrancar con Somos Ribadumia. Bueno, non hai cartos, non. O que hai é que xestionar os cartos. Perdendo subvencións como as perdestides e logo que non. Cartos hai. David, déxame que teño pouco tempo. Ti falas moito de eventos deportivos, eu que vixo que apoias moito a empresas privadas e moi pouco o daqui das ITER falamos despois. E de todas maneiras, eu sei sumar. Non é o mismo 5.000 personas que as mesmas 1.000 personas 4 veces. Non é o mismo. Vale, e estes eventos deportivos veñen quen ven, que é o público habitual, que son familiares, amigos, pais dos deportistas, que veñen a ver o campeonato no fin de semana, e veñen 4 ou 5 veces como fun eu ao campo, pero non son 4 personas, é a mesma 4 veces. E despois, isto leva ao seguinte problema, e aquí en Ribadumia non hai plaza de aloxamento. E ao non haber plazas de aloxamento, esta xente ven, mira o fútbol e vaise. E aquí non queda, menos porque cando a xestión se fai como se fai, estas persoas veñen de onde veñen con pensións completas e a Ribadumia non teñen que quedar nada, tomar un café, se a cousa vai ben.
ali, na cafetería que teña máis preto. Pero esa xente non vai a conocer Ribadumia, non dedica tempo a eso, David, non dedica tempo a eso. E depois volverá ou non volverá. O traballo é o que facer de outra maneira un pouco máis completa, non digo que non estean ben, digo que, aparte deso, hai que mirar o que falta, e todo demais. Os eventos deportivos están moi ben, a verdad, e aí doulle a razón, pero é que son para un público moi concreto, e un público ben mira o evento deportivo e marcha, porque descoñece todo o demais que hai no Concello. Se estuvera promocionado todo o que hai, sería xente que podería, despois do evento deportivo, quedar no Concello, comer no Concello, para despois levar a cabo actividades no Concello. Pero non, veñen, miran o partido e marchan. E a xente que non lle gusta o deporte, que? Para ele Ribadumia inexistente, porque non lle interesa eso. Hai que diversificar, porque hai un público moi amplio o que non se está tendo en conta. Que está moi ben eso, pero hai que ampliar. Os presupostos, home, eu por ahora de números ainda un pouquiño che sei, son estadista, sei sumar, sei restar, sei xestionar os cartos, o que habrá que reestructurar e pedir subvencións necesarias e non perdelas. Partido Popular. Pero é que, vamos a ver, aparte, bueno, eu creo que o Concello de Ribadumia está facendo un traballo importante na festa do viño tinto, cada día a festa do viño tinto pois crece máis, do viño tinto de Barrantes, cada vez crece máis, cada vez hai máis asistentes, estamos a festa do pan tamén, que é outro evento importante que pasan moitas persoas por aquí polo Concello de Ribadumia, e que de alguma maneira pois tamén damos a coñecer a ruta da Pedra da Auga, a variante espiritual que estamos promovendo, que ahora mismo se van a invertir 100.000 euros aproximadamente, 100.000 euros no mantemento, nas obras que se van a facer, no cambio, digamos, dos balaustres, un novo alumeado público, para ampliar o novo alumeado público, para que eses veciños que baixan, que pasan pola ruta da Pedra Auga, variante espiritual, que pasen por aquí polos distintos bares, polos distintos restaurantes, pola hostelería en xeral do Concello de Ribadumia. Eu creo que obviar estas cousas creo que é importante, que sobre todo que as teñades claras, porque eu creo que sodes en este tipo de materia bastante teóricos e de prácticos sodes os xustos. O que si está claro, o que si está claro. Imos co Partido Socialista, que agora era un minutiño nada máis. David, e que non, nos, o Partido Socialista, decimos que sí se pode incrementar a cuantía de axudas ás entidades deportivas, sí se pode, é o noso compromiso, e farémolo. E ademais, é moi importante, o que dixen antes, imos a priorizar, nós non estamos en contra, non estamos en contra do AF7, por suposto, non estamos en contra de ninguna proba deportiva, pero o que sí vamos a priorizar son eventos como a Baixada do Umia ou a Copa Ribadumia. Priorizar, é algo que nos está a facer agora, non se está a facer claramente, non se está a facer priorizar e aumentar as partidas. Ese é o compromiso do Partido Socialista. Sí. Pareceme ben. Ese é o compromiso do Partido Socialista. Moi ben, pois, pausa para a publicidade e de contado estamos de volta aquí en Canal Rías Baixas co derradeiro treito do Contraste Ribadumia. Pois aquí continuamos neste Contrastes Ribadumia, escoitando os candidatos do Partido Popular, do Partido Socialista, de Somos Ribadumia e do BNG, e lembrolles a ausencia de Xuntos por Ribadumia, que declinou participar neste espazo electoral aquí en Canal Rías Baixas. Metémonos xa de cheo no último treito deste debate, imos falar nesta parte do programa de políticas sociais, igualdade, demografía, transición ecolóxica, participación cidadá e transparencia, moitos asuntos sobre a mesa, así que imos por partes. Comezamos falando de políticas sociais e igualdade, neste caso arranca o candidato de Somos. Bueno, vamos a empezar así por política social e igualdade, porque este bloque é un pouco complexo. Nós sempre defendemos que se dediquen o 10% dos recursos do orzamento a políticas sociais, que se faga de maneira efectiva, non que as poñamos no orzamento, que non pasen cousas como no 2021, que vendo 6.000 euros para emerxencia social, que é unha cuestión moi importante, porque se trata de axudar a persoas en momentos puntuales con cousas moi puntuales, e resulta que se gastaron 80 euros de 6.000. Eso é que está habendo unha mala gestión dos recursos. Nos dicimos que hai que dotalos e, ademais, hai que gestionalos. Falando un pouco en genérico, antes de meternos en fonduras, nós entendemos moi importante, a día de hoxe, as políticas de conciliación familiar, porque son as que permiten que a xente se decida tamén a vir a viver a Ribadumia, algo que tamén nos fai falta. E neste aspecto, nós o que decimos é que hai que potenciar o que hai. No seu momento, Ribadumia foi punteira cos temas da política social, precisamente con o goberno do Partido Popular, sendo Salomé Peña alcaldesa.
Pero iso foi hai moitos anos. A día de hoxe non somos máis que uns no medio do montón, non ofertamos nada que non oferte ningún concello veciño e en algúns casos ademais somos máis caros. É necesario asumir a realidade do noso concello, asumir os problemas que estamos tendo cos CRAs e nos propoñemos, pois o que lo vamos propoñendo 4 anos, o que pasa que aquí tampouco se fixo nada, nin para un lado, nin para outro, que é dotar dos servicios de conciliación ás aulas do CRA, aumentar os servicios hasta onde sea posible. A escola de verán debería tamén traballar pola tarde, porque en Ribadumia, aínda que non aparece, non somos funcionarios. Traballamos as persoas que traballan no verán pola mañá e pola tarde. E eu creo que así tamén podemos ir empezando. Moi ben, pois imos co BNG. Nós o que si vemos, o Concello de Ribadumia sí que foi puntero, sobre todo nos 90, en tema de servicios, o Plan Madruga, plan de conciliación, pero o que sí que estamos notando nos últimos anos é como que se están como abandonando e que están perdendo calidade de servizo. Entonces creemos que hai que, sobre todo os servicios de sociais e atención á muller, deberían de reforzarse para dar mellor servicio con máis empleados ou como sexa, buscarlle unha maneira para atender a xente, porque creemos que son servicios prioritarios, que como se están como que abandonando un pouco, incluso tendo problemas co persoal por parte do Concello, non creemos que sexa moi correcto. Moi ben, pois imos co candidato do Partido Popular, cando queira. Bueno, a verdade é que, en política social, a verdade é que hai moito que falar, pero primeiro, o Concello de Ribadumia creo que estamos facendo un moi bo traballo en materia de política social no seu conxunto. Ahora mesmo se van a invertir uns 40.000 euros aproximadamente no Centro de Servicios Sociais, 40.000 euros na mellora, digamos, dese centro. Se acaban de invertir ahora mesmo 19.000 euros tamén en toda a urbanización exterior. Estamos atendendo todos os días da semana, cando antes solamente se atendían o martes e o xoves, estamos atendendo todos os días da semana, estamos atendendo aproximadamente a 13 persoas diarias durante todos os días da semana. Eu creo que se deron e se dan aspectos importantes de mellora do servicio. A parte, ahora mesmo hai 2 traballadoras sociais, hai persoal suficiente para poder atender, digamos, as demandas dos veciños e, polo tanto, eu creo que demos un paso importante para mellorar, digamos, ese servicio. En materia de conciliación familiar, eu creo que somos un dos concellos líderes da comarca do Salnés e hai moi poucos concellos que poidan competir con nós en esa materia. O Concello de Ribadumia ten un plan Madruga, o Concello de Ribadumia ten unha escola de ocio e tempo libre, o Concello de Ribadumia leva a cabo a escola de verán, sempre había 50 nenos, a día de hoxe se están atendendo 140 nenos, pasamos dun presuposto de aproximadamente 12-15.000 euros a un presuposto de 40.000 euros, polo tanto eu creo que a parte estamos axudando a entidades culturais e deportivas deste concello cunha subvención de 4.000 euros, porque eles están atendendo aproximadamente a 280 nenos por un lado, máis 40 nenos por outra parte, digamos, en materia de conciliación laboral e familiar. Por tanto, eu creo que somos un concello... Moi ben. Eu creo que neste caso, en políticas sociais, hai que estar moi atentos. Eu creo que non hai unha atención real ás persoas, as 13 persoas diarias que fala David, entendo que son sempre as mesmas, e non digo con ninguna mala intención, é dicir, non hai un censo real da vulnerabilidade, non hai a día de hoxe. Nós crearemos un censo real das necesidades neste apartado. Sí, non o hai, agora mesmo non o hai. Aumentaremos tamén as partidas e as axudas á poboación en estado vulnerable. Unha vez que se cree ese censo, poderemos actuar neste segundo apartado moito mellor. Con respecto ao CRA, eu creo que se está subvencionando pois unha axuda ao Plan Madruga, ao taxi, e se está subvencionando nun 80%, pero según a quen, non a todos os pais. Entonces, o noso compromiso aí vai a ser promover que o CRA sempre, todos os anos, que ten problemas de matriculación, non podemos permitir eso. Hai que darlle axuda, hai que darlle acceso ao Plan Madruga real. Levamos anos e anos con este problema. Non podemos seguir. Entón, vamos a axudar co transporte e vamos a permitir o acceso ao Plan Madruga, ao comedor, porque non pode haber diferencias entre os usuarios do CRA e entre os usuarios do CPI. Non pode haber ninguna diferencia. O Partido Socialista non vai a permitir que exista ningunha diferencia e non vai a cerrar ningunha aula do CRA por ese motivo.
Bueno, pois xa hai un entre os candidatos, xa facían algún comentario sobre a cuestión demográfica, víamolo no vídeo de presentación que esta é unha das poucas localidades da comarca do Salnés que gañou poboación nos últimos anos. Se lles parece aos candidatos, seguimos falando destas cuestións que tiñamos sobre a mesa e eu engado tamén a cuestión demográfica de novo candidato de Somos. Ben, pero que precisamente de eso estamos falando. Se queremos que os nenos vayan ás aulas do CRA, eu non quero que as familias vivan en Barrantes e vayan ao CRA, Luís. Eu quero que as familias que queiran e que poidan ter a oportunidade de vivir en Barrantes. Antes falábamos da importancia urbanística de arreglar o centro, tamén temos que falar de que hai que promover que se fagan viviendas no rural, que se restauren viviendas, que se veñan familias a vivir para as parroquias, pero para eso fai falta que estén os servicios. Eu non estou en contra nin do TAS, nin de propostas similares, todo o que sea favorecer, manter os caras abertos é positivo, a nosa proposta simplemente é outra. Vexo que David fala moito de arranxos no edificio de servicios sociales, alégrame, porque está nun estado bastante mellorable, falas moito de que empleaxe personal, nunca tanto personal hubo traballando en servicios sociales, facendo tan pouco, porque a traballadora social, a que incorporouse dunha baixa fai pouco, te sabes porque estaba de baixa, e resulta que vas ali falar con ela e a maior parte das competencias que tiña ahora non as ten. Vas falar co educador familiar, a maior parte das competencias que tiña ahora non as ten. E agora temos o doble de personal para facer menos traballo do que estaba facendo. En Ribadumia, e digo aquí con toda a tranquilidade, unha persona, entreime, estes días, unha persona perdeu o acceso a unha axuda por dependencia por non tramitar en tempo informatis do Concello de Ribadumia, que é moi grave e moi lamentable. E están pasando cousas destas, porque a túa xestión dese departamento é a cousa máis lamentable que se mirou este ayuntamiento en anos. No, David, no, axudar a xente, non é ir levar unha bolsa de comida á casa, é outra cousa. E espero que cando hai un pouco, non interrumpas, espera, que cando hai un pouco estabas dicindo, falando de que podía haber un censo, espero que non haya un censo da xente que vai a servicios sociais. Eu espero que non haya un censo como ti o pretendes, porque se eu vou a servicios sociales, nadie ten que saber que fun ali. Os servicios sociais do Concello de Ribadumia, cuidado coas cousas que facemos. Cuidado coas cousas. Os servicios sociais de Ribadumia ahora mesmo dan pena, David. No, está vostede confundido. Deixamos que responda en 10 segundiños, seguimos co Benega. Dan pena. 10 segundinhos para responder ou prefire que pasemos ao Benega? Pois pasamos ao Benega. Vale, nos dentro do Benega, aparte creemos que os servicios sociais e dentro do Concello tense que empezar a axudar un pouco as familias que teñen membros con serios problemas de drogas e de ludopatía, que non sei se son vostedes conscientes de que está sendo un problema en auge no Concello e nos limítrofes tamén, e nos creemos que é algo que hai que tender porque xa non só a persona que ten o problema, é que os seus familiares tamén o pasan moi mal e necesitan un asesoramento, unha axuda de que facer, con que falar, que trámite seguir para poder axudar, porque a xente desde o descoñecemento non sabe que facer. Iso é algo que é un tema que parece que está un pouco esquecido aquí e que deberíamos de ter en conta porque vai en auge, e sobre todo na nosa xuventude e hai que coidala. Partido Popular. Cada día máis os servicios sociais son, temos que traballar máis e mellor en cada un dos concellos, neste caso o Concello de Ribadumia. O Concello de Ribadumia dotou de persoal precisamente para dar solución a todas esas peticións veciñais que, bueno, pues que poidan ter, bueno, pues as xestións que realizar e que levar a cabo. Nunca tan ben funcionou os servicios sociais no Concello de Ribadumia, nunca tanta xente se atendeu en servicios sociais do Concello de Ribadumia e a nós non nos consta ningunha desas queixas que nos acaba de transmitir Enrico. Eu creo que hai que ser serios e hai que ser transparentes. De todas as maneiras, o Concello de Ribadumia está a traballar bueno, pues dunha maneira importante en a área, digamos, de servicios sociais. O Concello de Ribadumia, o servicio de gardería municipal municipalizouse. Eu creo que estamos mellorando día a día o servicio desde que o Concello de alguma maneira pues colleu este servicio. Tamén é importante falar do servicio de igualdade. Nunca tanto se traballou no servicio de igualdade, tanto no 25N, como no 8N, como no Punto Violeta na Festa do Tinto. Hai que falar de LGTBI. O Concello de Ribadumia en esta política pues tamén está a axudar, por suposto, a esta asociación que temos de Ribadumia, a Asociación Gotas. Eu creo que son aspectos moi importantes no Concello, que o Concello de alguma maneira pues presta bueno, pues este servicio, se dá apoio sobre todo a aquelas persoas, porque este equipo de goberno, nós mesmos estamos en contacto diario con todas as persoas para de alguma maneira estar preocupados polo que están a levar a cabo.
por exemplo, a Asociación Gotas, nós estamos traballando codo con codo con eles, as distintas asociacións, as distintas entidades do Concello de Ribadumia, estamos a traballar codo a codo porque nós facemos e levamos a cabo unha política cercana con cada un dos veciños para, de alguna maneira, dar solución aos problemas que se nos transmiten. Por lo tanto, eu creo que en materia de servizos sociais, en materia de conciliación laboral, familiar, hai poucos concellos que estén a nosa altura e vamos a seguir traballando na mesma liña precisamente para dar solucións a estas solucións que poidan xurdir, novas solucións que poidan xurdir. Javier Mougan. Moi ben, desde Igualdade, como dixo David Castro, o goberno si actúa no 8M no 25N. Nada máis. Porque dixeches como, bueno, nada máis. Non hai concienciación, e sustitueuse o punto negro por un punto morado light. É dicir, parecía que ibas a seguir co 8M, 25N, sobre deixar os puntos suspensivos da PEA, que parece que é máis, pero non hai máis. Pero vostedes que teñen algunha varita máxina para... No, antes... Acaba de chegar á política, eu durante 8 anos... No, levo 12 anos na política orgánica, pero bueno... No, pero dixeu como candidato. Pero pensei que non ibas a dicir eso, que xo dixeste... Fai 4 anos dixestes que acababa de chegar á política. Isto xa non é novo. Venga, continúa o Partido Socialista con esas propostas. Houve unha roda de prensa que fixestes moi ben para dicir que acababa de chegar á política fai 4 anos, pero isto é como a folla redonda. É dicir, o tempo aquí é relativo. Continúa o Partido Socialista, non perdamos o tempo falando desas propostas, veña. É curioso que o tempo é relativo, eu creo que hai que ser realistas, eu creo que non son realistas. Claro, hai que ser realistas, pero, claro, se relativizas o tempo... Hai que ser temos un problema, verdad? Eu creo con que hai que ser realistas. Eu creo que vostedes viven a política desde a teoría. Eu creo que hai que ser realistas, hai que saber analizar os Vamos a presupostos falar do... Claro que hai que saber, pero... O 8M e o 25N non hai máis. É que son políticas de igualdade que estamos levando a cabo no Concello de Ribadumia. É que política social, estamos falando de atención a todos os veciños, estamos falando... Salimos na tele en toda España, Ribadumia saiu evidentemente por un regaliño moi bo que se fixo. Non va moito en consonancia ahora ese regalo co século XXI, as políticas de igualdade que se están a levar a cabo en toda a Europa. Eu creo que... Javier, si eses son os erros que podemos ter por ese regalo e salir nos medios de comunicación, como ti interpretas o significado da igualdade. Si, bueno, porque eu se son director da orquesta, creo que calquera veciño, 25N, 8M, ese regalo que eu quedome con eso, porque ademais o tío dixeches, é así. Pero é que eu creo que en política social traballamos moi ben neste Concello de Ribadumia. Non sei, porque eu acabo de chegar. Sí, traballamos moi ben, pero é así, traballamos moi ben neste Concello de Veña, Ribadumia. 30 segundos, remata o Partido Socialista e seguimos falando. En políticas de conciliación laboral, familiar, na gardería municipal, que acabamos de coller os servicios, que se están prestando melloras importantes, que está planificado ahora unha subvención de 200.000 euros. Rematamos co Partido Socialista, 30 segundos e seguimos falando. Eu quería falar do SAF, que é un compromiso que ten o Partido Socialista cando chegue ao goberno, que hai que promover o servicio de axuda ao fogar. Hoxe en día é tal vez a partida máis costosa, se fai anos era a partida do lixo, si me corrixirás porque acabo de chegar, pero era a partida do lixo e agora é o SAF. A Xunta de Galicia do Partido Popular non está comprometida coa axuda ao SAF. Hai que instar a Xunta de Galicia a que asuma a totalidade do SAF. É un problema que vamos a ter no futuro. Eu pregunto a David Castro, meteu... Estou de acordo con eso. Vale, perfecto. Entón, eu pregunto a David Castro, meteu David Castro esta demanda, nas novas demandas á Xunta de Galicia, que, por certo, recórdolle, quedou atrás e do outro anterior bloque, ainda nos debe a Xunta de Galicia 60.000 euros nunha obra do Barreiro que pedían os pais. Está o proxecto... Sí, sabes que está o proxecto, sí, pero cando os pais pedían esa obra, os nenos iban á escola e agora van á universidade. Bueno, pois rematamos aquí esta parte do debate, vou introducir tamén outras dúas cuestións que forman parte dos asuntos que ainda temos que tratar neste Contrastes de Ribadumia, a cuestión da transición ecolóxica, tamén a eficiencia enerxética, como digo sempre, asuntos de moitísima actualidade nestes momentos. En primeiro lugar, nesta parte, escoitamos a candidata do BNG. En tema de transición ecolóxica, dentro do BNG propoñemos poñer en todos os edificios públicos do Concello paneles solares, o cal a verdade é que conlevaría un gran aforro en enerxía para o noso Concello.
Volvendo ao tema que di David que somos uns teóricos, a verdade como disculpa para vostede non haber feito nada, está ben. Despois, antes dixo tamén que non lle chegan as queixas dos veciños. Fai 8 anos, cando vostede chegou ao goberno a primeira vez, crearon os consellos parroquiais, xuntábanse cos veciños, falaban con eles. 2 anos despois, plup, desaparecieron. Entón, se vostede deixou de xuntarse cos veciños, normal que xa non lle cheguen as queixas. É que é lógico, xa non se xunta con eles para escoitalos. A min, en cambio, que me chegou, que os veciños intentan falar con vostede, e que o que sempre obteñen é un sí, mañan chámote, sí, logo tal. É que non hai tu tía. Entonces, claro que non lle chegan as queixas dos veciños. Bueno, pois escoitamos o candidato do Partido Popular. Bueno, a verdade é que co que estaba falando de paneis solares, pois a verdade é que este equipo de goberno, o Concello de Ribadumia, xa puxo en marcha precisamente paneles solares. Hai unha subvención concedida de 49.000 euros nas instalacións do campo de fútbol A Bouza en Barrantes, no Náutico Muiño, no Concello, na Casa do Concello. 3 van por parte do IDAE, 3 subvencións de 49.000 euros, e unha por parte da Xunta de Galicia de 11.000 euros, porque efectivamente as enerxías verdes, eu creo que cada día, digamos que é o que máis temos que tender, e polo tanto o Concello de Ribadumia está facendo un traballo en materia de eficiencia enerxética en todas as instalacións, porque estamos facendo proxectos a día de hoxe, de feitos técnicos. O Servicio de Urbanismo ten un traballo impresionante porque estamos preparando, digamos, distintos proxectos por valor de 800.000 euros a día de hoxe. Para o próximo ano, para poder resolver o próximo ano. Por lo tanto, eu creo que é moi importante falar do camión de voluminosos, do servicio que está dando tamén o Concello do camión do servicio de recollida de voluminosos. Hai que poñer e que falar tamén digamos, do punto limpio. Vais a facer unha inversión de 330.000 euros, dos cales 130.000 euros ponos a Xunta de Galicia e 200.000 euros ponos o Concello de Ribadumia para ter un punto limpio moderno. E tamén, digamos, que estamos preparando unha subvención de aproximadamente uns 430.000 euros para cambiar de camión, para cambiar contenedores e ao mesmo tempo tamén para o contenedor marrón poñerlo en marcha. Por tanto, eu creo que o Concello de Ribadumia está a facer un traballo importante para que todos os veciños teñan un mellor benestar social. Partido Socialista. En canto ao camión, creo que ten unhas averías constantes, é bo que se cambie, vale? Estamos de acordo, porque supón un coste bastante alto, de máis de 20.000 euros, creo que ao ano, entre as distintas averías que vai tendo. En canto ao punto limpo, hai un pésimo estado de material mesturado, vale? Un pouco período de apertura, vale? O Partido Socialista aquí vai se comprometer, porque isto xa é unha demanda que nos levamos desde fai 12 anos. Sí, xa sei que está o proxecto feito. Hai unha demanda desde fai xa 12 anos do Partido Socialista de aperturar para todas aquelas persoas que non poden ir os sábados á mañán a usar o punto limpo, hai que abrilo máis días. Tamén hai que formar, vale, tamén hai que formar a xente, claro que estamos de acordo, pero vostede leva 8 anos gobernando, porque non o fixo? Pois mira, non se fixo porque non había esa posibilidade económica, pero este ano si é certo que está o Partido Socialista o compromiso do Partido Socialista vai ser porque o proxecto xa está feito, porque o proxecto foi presentado e porque as subvencións foron aprobadas, e que entonces vais a facer sí ou sí. Si todo se vai a facer, pero todo se vai a facer, pero todo está sin facer. Claro, é unha realidade que está sin abrir máis días. É unha realidade que o Concello de Ribadumia... Sí, pero vamos a ver, que cando levas 8 anos gobernando, estás dicindo ahora que o vas a abrir... No, pero, vos a ver, eu creo que tendes un problema cos números, e tendes un problema cos presupostos municipais. É moi importante saber os presupostos municipais. O Concello de Ribadumia ten unha capacidade económica... Os presupostos municipais están sendo 120.000 euros en arranxos dun camión. Deixamos que remate o Partido Socialista. Este dato está ben ou está mal? É aproximadamente 15-20.000 euros, efectivamente. Entón está ben, entón están sendo sindo. Temos un problema cos presupostos que non ten. O problema cos presupostos de momento está o tendo quen goberna, quen se lle están indo esos 20.000 euros o ano en algo que non se debería
deberían ir. planteando unha subida de impostos indirecta, porque se a capacidade económica... Ai, si, eu non dixen tal cousa. Pero digo eu, porque... Pero entón vai me facer vostede a min o programa ou vai a gobernar por min cando é vostede alcalde tamén? Se o Concello de Ribadumia ten unha capacidade económica... E relativiza o tempo máis outras cousas tamén, Se o Concello de Ribadumia ten unha capacidade perdona económica... que che este cortando, pero como... pero que estaba eu no meu uso de palabra, por eso che estaba cortando. Vou non repartindo, non se preocupen. Se queren rematar o diálogo, remátenos, se non, pasamos ao candidato de Somos. Que o Concello de Ribadumia ten un presuposto entre 3 millóns de euros e 4 millóns de euros, polo tanto, eso de falar de inversións que non veñen acompañadas de unha posible subvención, pois ou endeudas o Concello ou... Aclarado queda, imos co candidato de Somos. A frecuencia do uso do camión. Imos co candidato de Somos. Porque se reducimos a frecuencia do Imos uso co candidato do de camión, Somos. e se lle sumamos as averías, reducimos a frecuencia do uso do camión. Señor Mougán, señor Castro, señor Mougán, señor Castro, señor Mougán, señor Castro. Non nos están a escoitar na casa, porque estou a falar eu por riba de vostedes, ou xa que están a perder o tempo, imos, dicía, co candidato de Somos. 4 millóns e pico de presuposto para este ano pasado, porque deste ano non tuve a valentía de aprobalo, que chegou aos 5, porque encima do presuposto hai que sumar as modificacións de crédito que faz, e ti xa levas máis de medio millón de modificacións de crédito neste último ano. Entonces non nos veñas a pleno, e hoxe non se importa, a mí gustaríame un poquinho tamén de respeto e moderación. Este señor será novo, pero está nun partido político como outro. E eu, desde logo, merece todo o respeto. E eu, desde logo, non levo aquí 2 días. E eu, desde logo, non levo aquí 2 días. E foi un concelleiro contigo no goberno, e o PSOE estuvo contigo no goberno. De números sabemos tanto como a ti ou máis. Tanto como a ti ou máis. Non te poñas así, porque non son as formas de estar aquí. Entonces, vamos ao que temos que ir. Falabas do tema do lixo. Eu non sei para que queres un punto limpo máis grande, se depois non hai quen o veña a vaciar. Pero vamos no, déxame que non acabo de falar. Deixamos que continúe. Criticar por criticar. É dicir, primeiro haberá que ter un punto de limpio moderno. No, primeiro hai que vaciar o que hai. Deixamos que continúe Somos Ribadumia. David Castro, non me digas a mí cousas. Deixamos que continúe Somos Ribadumia. O punto limpio xa era un punto limpio moderno hai 4 anos cando estábamos aquí falando. Xa tiña a recollida para os aparatos electrónicos, xa tiña as actualizacións que mandaba a Xunta. O que fai falta é que o veñan a vaciar cando está cheo. E o que fai falta é que se fagan as cousas ben. De nada nos sirve un punto limpo máis grande, como dices ti, se a xente non está preparada. Vamos a ver, para que a xente xa ten que estar preparada agora. E sigue sin tela preparada. E seguimos co mismo punto limpo de 4 anos e coa mesma capa de roña. É igual. E agora ti proyectas. Vou dicir unha cousa. 330.000 euros. Mira, hai 4 anos aquí. 330.000 euros aquí. Perdóname, David. Perdóname. Que remate Enrique Oubiña. Hai 4 anos aquí, tiñas un proxecto de 1,2 millóns de euros que se iba a facer sí ou sí, e non se fixo. Tú aquí ves proxectos. Remate porque temos que falar aínda. Pero que está faltando a verdade. Deixe que remate. David, tú aquí o que non traes é nada feito en 4 anos. Ata aquí xa estas intervencións, porque temos que ir aínda cunha rolda máis. Pídolles moitísima brevidade porque marcha o tempo, entón non quería deixar escapar as cuestións de transparencia e participación cidadá. 50 segundiños para cada un dos candidatos aquí presentes, para que teñan tamén a ocasión os veciños e veciñas de Ribadumia de escoitar os argumentos nestas cuestións. Comezamos polo BNG. Queremos retomar outra vez os consellos parroquiais, que realmente nos pareceron unha boa idea, que fixeron no seu día, que non sei por que deixaron desaparecer. Pola pandemia. Pola pandemia, non, están vostedes confundidos. Onde vai a pandemia, deixamos que fala, candidata do BNG. Eso puxémolo en marcha, efectivamente. Deixamos que agora ter a ocasión de falar, imos co BNG. David, por favor, déxame falar. Perdón. Vos empezaste a gobernar fai 8 anos, e 2 anos despois desapareceron os consellos parroquiais, e daquela ainda non había pandemia. Por favor. Entonces, nós no bloque queremos retomar eso, porque creemos que realmente unha idea maravillosa, que xa algo que nos levábamos no seu día no programa, porque non hai mellor forma que falar cos veciños, que saber de primeira man que é o que necesitan, que problemáticas teñen, que é o que necesita cada parroquia, Lois, Leiro, Besomaño, Sisán, Barrante, Ribadumia, cada un ten o seu, e hai que falar cos veciños, e eso desapareceu. Partido Popular. Bueno, eu non podo deixar de falar do Centro Médico de Ribadumia, porque creo que se fixe unha mellora integral importante, creo que se invertiron aí 60.000 euros, a día de hoxe hai 3 médicos, hai 3 enfermeiras, hai 2 PSX ou 2 administrativos, se fixe unha remodelación integral, polo tanto hai un pediatra que, bueno, pues trataremos de mellorar, hai unha enfermeira a maiores para pediatría, é dicir, eu creo que en materia de sanidade, que creo que é importante, somos o único concello, o único centro de saúde de todo Galicia que ten
bueno, que ten os baños ostomizados, que temos 15 persoas precisamente daqui de Ribadumia, por lo tanto se fixo unha mellora, eso poden ver todos os veciños que van bueno, pues ao centro médico, e eu creo que é importante resaltalo, porque hubo algo que nos dixo Enrique Oubiña nos medios de comunicación, que él consiguiu o terceiro médico de Ribadumia, entonces eso hai que dicir que eso é unha auténtica mentira, que conseguir o terceiro médico para Ribadumia. Partido Socialista, ata aquí, Partido Socialista. É unha das mentiras máis Partido Socialista. Nós tamén estaremos coas reunións veciñais, como non. O compromiso noso no goberno vai ser facer mínimo unha ao ano por parroquia. O mandato en transparencia, que estábamos, porque estaba entirado do Centro de Saúde, pero está como transparencia, pouco democrático, un mandato pouco democrático, cheo de crispación. Home, sí, non digo eu, di o Valedora do Pobo, nunca tantas advertencias houbo do Valedora do Pobo a un mandato, insisto, a un mandato. Tanto por temas políticos como veciñais, sí, Valedora do Pobo, sí. Advertencias á Valedora do Pobo. E do Defensor do Pobo. Eu non é que crea que sí, é que estou... Partido Socialista. Sí, estou convencido, vale, claro. Perfecto. Moi ben, pois, somos Ribadumia. Moitos deses documentos firmenos e son correctos. A ver, non digas que non. Mira, isto é unha noticia de prensa onde pon, el gobierno de Bicastro inicia unha nova recogida de firmas al quedar un solo doctor en todo el centro de salud. Esas firmas foron á papelera, solo de 2019. Mira, nós demostramos no seu día, non falamos por falar. Compañeros meus estuveron en Pontevedra hasta en 5 ocasións, ou 6, e estuveron falando con quen había que falar, que non era só co xerente, que tamén era coa señora Urruti. E fixemos o que había que facer, e fomoslo comunicando. Non nos levantamos un día, fomos a Pontevedra a facer unha foto cando xa estaba o médico aquí. Vostede quere dicir que vostede foi o que xestionou o terceiro médico, o que xestionou o terceiro médico e toda a mellora do centro médico de Ribadumia. Vostede está dicindo mentira aos veciños de Ribadumia. Remata Enrique Oubiña, que imos xa fora de tempo, veña. É que non se pode estar, é que usted minto, non minto, eu teño demostrado documentalmente. Eu teño recollido documentalmente, ti non. Xa está, non hai máis volta. Non hai máis volta. Vostede que fabrica a súa propia mentira e despois quere trasladar a verdade. Aclarado queda, deixamos que remate. Eso é mentira, Enrique. É dicir, se hubo... Aclarado quedou, deixamos que remate, que marchamos... Por moito que dixas, as firmas á papelera foron. As firmas á papelera. O PSOE fixou a concentración e apareceches ali cando apareceu o señor Torrado, senón non ibas. Veña, pois, ata aquí, porque temos que ir rematando este contraste de Ribadumia, imos xa con minuto final de cada un dos candidatos e candidatas aquí presentes. Lembrolles que se trata dunha mensaxe en positivo, unha mensaxe limpa, sen críticas ou sen comentarios a calquera dos candidatos presentes ou non presentes neste debate electoral. Comezamos pola candidata do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, a aquela cámara. Boas noites, eu non quero despedirme sen antes falar do meu equipo, que realmente veño acompañada de unha lista feita con xente nova, que trae forza, ideas, ganas de traballar, ganas de cambiar as cousas, pero tamén con xente veterana e con experiencia. Eu non vos vou a prometer que non me vai a equivocar, porque equivocarémonos, porque somos humanos e o que facemos, pero que si vos imos a prometer é que nunca xa máis diremos que vamos a facer unha cousa e despois facer o contrario. Así que espero que confiedes en nós e nos dedes a oportunidade de demostrar como fai o Bloque Nacionalista Galego as cousas e como as cousas poden mellorar neste concello para todos e para todas. Moitas grazas. Moi ben, moitas grazas, señora Fariña. Imos co minuto final do candidato de Somos Ribadumia, 60 segundos, a aquela cámara. Bueno, a situación, como decía ao principio, é que é, e vos tamén xa a conocedes. Nós non lle demos nada nin aos de arriba, nin aos de abaixo. O noso compromiso, e cada día está máis claro e é evidente, é con vós, cos veciños e coas veciñas de Ribadumia. Presentámonos cos deberes feitos, co traballo intenso destes 4 anos que nadie pon en duda, e presentámonos con un proxecto para solucionar os problemas da veciñanza de Ribadumia. A vos tocamos escoller o tipo de alcalde que queredes, ou alcaldesa. Se un alcalde que este moi preocupado pola súa carreira política e que non lle importen nada aos veciños de Ribadumia, ou un alcalde con un equipo, con un proxecto que este o que ten que estar, que atenda a veciñanza no concello, que solucione problemas e que nos poña o concello a funcionar. E para o caso, os nosos feitos falan por nós. Nós sí traballamos por Ribadumia, nós sí traballamos por un futuro mellor para todos e para todas. O que pasa que agora, bueno, queda na vosa man. Gracias. Pois grazas, señor Oubiña. Imos co minuto final do candidato do Partido Socialista, ese 60 segundos, aquela cámara. Corremos o risco de volver á vella política do clientelismo.
Outros partidos fan unha distinción entre alcaldes de primeira e de segunda. Ribadumia non pode xogar en segunda liña. Ten que avanzar e avanzar da man da Mancomunidade do Salnés, da Deputación de Pontevedra, da Delegación do Goberno e tamén da Xunta de Galicia. Ribadumia necesita un alcalde cunha súa chaqueta, a chaqueta de Ribadumia. E nin eu, nin o meu equipo imos a cambiar de siglas. Quero que Ribadumia se mire no espello dos concellos que avanzan na comarca. Progresar como fan o Grove, Meis, Vilagarcía. Que Ribadumia se sume aos concellos dinámicos e facer alianzas con todas as demais administracións, para non quedarnos atrás. Os fondos europeos que agora se están a repartir é algo que seguramente non volvan a suceder. E o que non se sume agora non o fará máis. E Ribadumia non pode quedar fora. Grazas, señor Mougán. Imos, polo tanto, co minuto final do candidato á reelección, neste caso, candidato neste 2023 polo Partido Popular. Ten por diante 60 segundos a aquela cámara. Bueno, nesta próxima legislatura, David Castro e o seu equipo presentámonos baixo as siglas do Partido Popular. Queremos afianzar e queremos que Ribadumia medre máis, queremos no futuro deste concello. Somos un equipo de todas as edades, relativamente xoven, un equipo con experiencia política, un equipo con experiencia na xestión pública, con experiencia na xestión privada. Tamén coñecemos todos os sectores, coñecemos todo o concello, coñecemos todas as parroquias, porque estamos preto e cerca de todos os veciños, que eso, digamos, que é o máis importante. Ribadumia necesita estabilidade política. A oposición nesta legislatura tentou crespar a situación deste concello. Nós, evidentemente, non queremos entrar nese xogo político. Necesitamos a confianza de todos os veciños, necesitamos a confianza dos promotores que queiran invertir aquí neste concello en Ribadumia. Necesitamos que Ribadumia medre. Se os veciños depositan a confianza en nós... Grazas, señor Castro. Remataron xa eses tan só 60 segundos que temos para cada un dos candidatos e candidatas neste minuto final. Grazas aos 4 por participar neste contrastes que dedicamos ao seu concello e lamentar de novo a ausencia do grupo Xuntos por Ribadumia, que declinou participar neste debate. Así poñemos o punto final a este contrastes de hoxe, non sen antes lembrarlles as vindeiras citas que temos aquí xa programadas. Mañá xoves vai ser a quenda do Concello de Meaño, o venres contrastes Valga e o vindeiro martes, lembren que o luns é festivo, o martes estaremos aquí de novo co contrastes Oute. Xa saben que todos estes espazos electorais podenos ver de novo, se vostedes queren, na nosa canle de YouTube. Ademais, quero aproveitar para agradecer, como sempre, o Concello de Ribadumia que nos ceda a Canal Rías Baixas estas instalacións para a grabación de todos estes debates electorais. Adeus.